Xa é algo que veñen reclamando nos últimos anos. Os mariñeiros da comarca, ao igual que doutras zonas da comunidade e tamén do resto de España, acoden ao Centro de Formación Marítima de Bamio, en Vilagarcía, a realizar os cursos de actualización obrigatorios para poder embarcar, tanto en pesca como na mariña mercante. Pero eles non reciben axudas para dietas e desplazamentos ou atoparse a menos de 50 km do centro, algo que consideran discriminatorio. Un trato discriminatorio totalmente, que non nos paga ni el transporte, ni el alojamiento, ni la comida, a toda la barbanza. Y en otras comunidades, por ejemplo, País Vasco, Asturias, Canarias, Barcelona, le pagan el avión, le pagan el tren, le pagan el autobús y le pagan hasta llegar a Villagarcía, le pagan un taxi para llegar a Bamio, porque está a 5 kilómetros, y después le pagan el alojamiento, que nosotros non tenemos derecho. Porque é unha vergonza que eu que fun varias veces, eu como son de Boiro, teño menos de 30 kilómetros, a min colgan unha tarjeta blanca que non me dá direito ni a un bocadillo. Eu vexo todos os meus compañeros que salimos das aulas, van todos a comer ao comedor, eu dame vergonza propia, terme que meter no coche comendo un bocadillo que traigo da casa. Piden unha modificación do actual regulamento e acadar así algún tipo de axuda. Levan recollidas xa máis de 400 sinaturas que lle serán remitidas ao Instituto Social da Mariña. O número de afectados rondaría as 100.000 persoas.